Expo Ourense converteuse durante 3 días nunha gran cancha polideportiva na que a vintena de asociacións participantes organizaron clases abertas, exhibicións e copas de putación que convocaron en total a máis de 4.000 deportistas de todas as idades con e sen diversidade funcional. A excelente acollida por parte das federacións deportivas e do público leva xa a pensar na segunda edición destes xogos en maio de 2026. Máis alá da instalación da pista de atletismo cuberta entre os meses de decembro e marzo, Expo Ourense posiciónase así como un dos grandes espazos deportivos a ter en conta a hora de organizar copas e campeonatos a nivel autonómico ou nacional, xa que o pabillón central do recinto de 8.000 metros cadrados sen columnas permite a instalación de distintos tipos de canchas para practicar, como se puido ver nestes xogos deportivos, unha vintena de deportes. Expo Ourense rematará o mes de maio cunha semana de intensa actividade que inclúe a presentación da súa memoria de actividades correspondente ao ano 2024 e a celebración do 18º Simposio Internacional sobre Enerxías Renovables e Eficiencia Enerxética. Xa na primeira semana de xuño, Expo Ourense rematará o calendario feiral relativo ao primeiro semestre coa celebración os días 2 e 3 da 11ª edición de Ourense Vinisterrae, o Salón do Viño e Licores Galegos de Calidade.